será o último día que recollamos firmas. Pero hoxe é o último día que recollemos firmas. Pero se tendes algunha que, por exemplo, quede por aí despistada e tal, deixaderas no centro de saúde, entonces a recolleremos a última hora. Pero bueno, hoxe é o último día. O venres que ven, dentro das noticias que vos temos que dar, o venres que ven non hai concentración, que é venres santo. Entonces vamos a descansar ese día e xa pediremos ao Cristo que nos axude un pouco. Xa que é venres santo, estará dentro das nosas oracións que nos axude un pouco para poder ter o PAC, os servicios de urxencias e sobre todo para ter as consultas máis agilizadas, porque sí, estamos con 6 médicos, non? Pero eso de ter unha consulta cada 15 días, o sea, pedir a consulta que teníamos cada 15 días, o sea, a consulta dentro de 15 días. As do Barbanza canto, miña reina? Anos, as do Barbanza ese é el punto B. Eso creo que estaremos protestando por eso. Dentro de 3 ou 4 anos seguiremos protestando. Seguiremos morrendo antes. De todos os xeitos, vamos a decir agora, se queredes o do Barbanza, tamén vos vai explicar. A ver, e veremos canta xente se vai anotar. O día 10, que iso é importante. O día 10 podemos facer que un venres a entrega de firmas, pero en vez de facer aquí a concentración, vamos a chamar á prensa e vamos a facer a entrega de firmas e podemos facer a concentración no Concello, ali no Concello, que nos cerren a carretera e chamar á prensa para que quede justificado que non somos 2 personas, que somos moitos os que queremos, que exiximos que haya o PAC e sobre todo tamén os 7 médicos, eu sigo empeñada nos 7 médicos e que funcione todo, que non teñamos que esperar por unha consulta 15 días, porque iso é só a cuestión de administración e de organización, así que se poñan como queiran, pero que nos den as consultas rápidamente, porque senón estamos oturando o servicio de urgencia. Outra cousa que temos que o día 13, que é o día de sanidade, o día 13, a sanidade é o día da sanidade primaria é o domingo, o día 12. Pero a plataforma decideu que o luns, en vez de celebrar o domingo, vais a celebrar o luns pola tarde en Ribeira. E a Boiro, a Guiño, todos iremos para Ribeira. Entonces xa aí faremos a concentración. A las 8 da tarde, normalmente suele ser esa hora. E despois, o día 21, vai haber unha concentración, pero xa será no Hospital do Barbanza. O día 21, pola mañá. De abril, claro. 21 de abril. Entón, creo que xa temos un calendario bastante aceitado. Cando presentemos as firmas o día o 13, o 10. Se non teña chuleta, o día 10, cando presentemos as firmas, o día 10, ese mismo día, o resultado da presentación, vamos a presentar no Concello, porque no Concello hai oficina única, o sea, é dicir, van directamente ao Serga, entendedes? Entonces, por eso, non é cuestión do Concello, é cuestión de Sergas. Entonces, pero presentamos os papeles para que non teñamos que ir a Santiago e podemos presentar todos, estar todos ali no Concello axudando. Tamén teremos unha roda de prensa onde vamos a anunciar o que temos que facer. Tan pronto como teñamos o papel de haber presentado as firmas no Concello, na ventana única da administración, entonces é cando xa vamos a pedir a cita cabaladora do povo. Eu xa sei que estamos un pouco cansados de ter que vir todos os ventres aquí a oír o mismo sermón, pero creo que é convinte que non deixemos de vir polo menos hasta que teñamos a cita estemos ca valedora do povo. Que a valedora do povo vexa, enseñándolle e dicíndolle os que estamos protestando por isto, que isto non é un capricho, que isto é unha necesidade. Entón,
Despois, xa miraremos de aí máis para adiante cales son as necesidades que temos moitas neste centro de saúde, pero hasta que presentemos, hasta que estemos ca Valedora do Pobo, é necesario que nos xuntemos todos os verdes. Parece que non facemos nada, pois sí, estamos facendo. Se non nos reuníramos aquí os verdes, non teríamos os 6 médicos que temos. Tan pronto como deixemos de reunirnos, xa sabemos que dous van a marchar. Por lo tanto, temos que seguir reuníndonos. É un pouco, ao mellor, cansino. Bueno, pero para eso temos que ter paciencia e perseverancia. É o que necesitamos. E, sobre todo, ilusión pensando que algo, polo menos, vamos a solucionar. Non é unha... Hai xente que che di, eides ali e non facedes nada. Bueno, pois vamos aí a aburrirnos. E xa está. É un capricho que temos. E cal é o noso capricho? Porque é pan. É un capricho, pois ese capricho creo que é necesario para todos. Non só para os que vivimos aquí, sino para todo o povo. Por lo tanto, ese é o calendario que vamos a ter a continuación. Despois de ter xa a reunión da Valedora do Pobo, xa decidiremos todos, entre todos, si seguimos ou non seguimos, dependendo do que nos diga a Valedora. Eso é o que temos agora que solucionar. Eu sei que hai xente no povo, bueno, temos 3.000 firmas. Para un pobo pequeno como é este, quero dicir, hai que quitar do censo os rapaces. E mirade, temos 3.000 firmas, 3.000 e algo, 3.100, 3.200. Creo que son bastantes firmas. Ao principio teníamos o objetivo de 2.000 firmas, pero ahora, xa vos digo, chegamos ás 3.000. Pasarán, se pasamos, pasarán 100 ou 200 firmas máis, que son as que faltan por contabilizar. E xa vos digo, se hai algún que ten algunha firma e tal, pois que veña aquí, pero bueno, hoxe xa cerramos para poderlas presentar ese día no Concello. Vale, Día 10. a ver, si queredes, volvo a decir outra vez, anda, coño a chuleta, mirad. Mirad, o 3, o venres que ven, Semana Santa, nada, procesión. Por lo tanto, non temos concentración. O 10, entrega de firmas no Concello, ás 12 da mañá. O día 13, hai Ribeira pola tarde, manifestación, ás 8 da tarde. E despois, o 21, é concentración no hospital. Aí é un martes, aí non temos hora. A ver, diganos a hora, sobre todo saldrá na prensa, e tamén nos medios de comunicación. Despois de presentar as firmas, aí é cando facemos o escrito, a Valedora de Pobo, e como nos seguiremos reunindo os verdes, sabremos despois o día que nos recibimos. Vale, eso é o calendario que temos para esta primavera. Así que a primavera, a ver, que o bo tempo tamén nos traia boas noticias e podamos ter un verano tranquilo. Así que hasta ahora, eu creo que traballiños temos bastante. Pero bueno, que todos os traballos sean así, e que podamos entre todos conseguir o que realmente queremos e o que nos corresponde. Un pacto de condicións e os médicos que realmente necesitamos. E sobre todo tamén que as consultas sean como teñen que ser. É dicir, con un tempo de un día ou 2 ou 3, pero non de 15 días. Por eso... Non ves? Para ver dentro de 15 días. Hai que dar Bueno, entón, claro, creo que a partir de aquí xa temos todos entendidos, non? A ver, o día de hoy estaremos, que sería a próxima reunión, en vez de estar aquí, estaremos no Concello. Pediremos que carguen a carretera e entrarán a entregar as firmas
e os outros esperaremos fora. Vale? Pero polo menos, como digo eu, temos que facer un número. E se alguén máis quer vir, a ver, animar aos vecinos ou quen sea, que todo isto é para todos, non é para nós solos. Isto é para un beneficio do povo. Porque hoxe non temos servicio de urgencias e mañá non temos centro. Mañá non temos centro. O sea que, por qué? Uns poucos habitantes mandanos para Ribeira e aguantar. Ay, Entonces, así o viernes, pues, o povo que está ao lado de Ribeira e vivindo de Ribeira. Vale, aí está, pero non funciona ben. O sea, esto é por un poco, vale? Aquí sanidade pública, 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 sanidade pública. Rueda, atende, a sanidade non se vende. Rueda, atende, a sanidade non se vende. Rueda, na lista de espera, e metan a Rueda, na lista de espera, e metan a Rueda, na lista de espera. Rueda, na lista de espera, e metan. Se acabó. Vale. Por acabado. En directo 11 minutos 52. Finalizar. Botón. En directo 11. Finalizar. Botón. Seguro que quieres cancelar. Terminar. Botón.